Unha palabra importantísima. Este ano a xuntanza e sobre todo os que estades tan acostumados a acudir a este gran evento, este gran referente cultural da nosa provincia cando chega o verán, xa sabemos que non se realizou no verán, que foi aliado por esas tristes e devastadoras ou esa triste e devastadora vaga de lumes que asolou tamén boa parte do voso concello. Así que dende o propio concello obviamente se decidiu rendirvos tributo, homenaxearvos, aplaudirvos, achegarse a vos con moito agarimo, con moita tendrura e sobre todo con moita humanidade. Así que este festival, esta xuntanza enmarcada neste festival Monterrei Reverdece é algo que nos compete a todos, a toda a provincia e a todos aqueles que nos achegamos aquí pues para compartir un sorriso extraordinario, para compartir unha sonrisa que é o que nos vamos a llevar tamén, un sorriso que é o que nos vamos a llevar aquí. Pero antes de seguir xa desgranando máis datos, máis aportacións que vos vou a dar, máis información destes 40 anos de trayectoria da Xuntanza Internacional de Gaiteiros organizada pola Escola de Educación Provincial de Ourense a través da súa Escola Provincial de Gaitas, que este ano tamén cumpre os seus 40 anos, e polo Concello de Monterrei e, por suposto, sempre o apoio da Xunta de Galicia. Antes de desvelar máis cousiñas e desgranar, temos aquí xa os trompetistas a usanza medieval que serán os encargados de darnos a esas melodías e, por suposto, ese son característico deste evento. Así comenta a Xuntanza Internacional de Gaiteiros, 40 edición no Concello de Monterrei. Queda aberta, queda aperturada esta Xuntanza Internacional de Gaiteiros. Gracias, trompetistas, a usanza medieval, vos pode retirar se as non considerades. E agora saquemos aquí primeira línea, pero vou chamar a Dani. Dani, por favor, ven pola trastienda e logo te incorporas a tenda neste caso, porque quero falar un poquinho con a banda de gaitas Nova Era. Ademais, a mí me encanta, eu son unha boa seguidora e educada seguidora das redes sociais, e cando digo educada é que me gusta acudir a elas para obter boa información, e cando recurro e vexo todo aquilo que fan dende hai 10 anos, a mí me encanta, e ademais con un aspecto moi innovador, adaptándose tamén ás novas xeracións e ademais con un número de integrantes que realmente resulta xa respetuoso co medio ambiente, como decimos, e respetuoso coa cultura. Dani, noraboa por eses 10 anos de existencia, e contanos, porque sei que tedes unha bagaxe importante preparada, hai moito co que sorprendernos sempre. Sempre intentamos, sorprender un pouco, buscar novos desafíos, e cumplindo estes 10 anos, por suposto, temos algunha cosina preparada. Hoxe vamos a tocar aquí, despois de 10 anos, na mesma actuación na que presentamos a banda, vamos a tocar o mismo set que tocamos aquel primeiro día, pero con os cambios que fomos facendo, que fomos, digamos, aprendendo ao largo destes anos. Fantástico. Bueno, pues te deixo, mentras tú te vas ubicando, temos no auditorio unha cita importante. Este vindeiro 7 de decembro, domingo, está toda esta xente convidada a ver o concerto 10º aniversario da banda de gaitas Nova Era, titulado un espectáculo distinto, que será neste caso no Auditorio Municipal de Ourense. Bueno, pues ahí nos queda esa data señalada. Gracias, Dani. Mientras te vas incorporando, sigo aportando datos, porque eles, pues efectivamente, como ven Dani, cumplen 10 anos de existencia. E ademais, non sei, a ver, xa anunciará tamén outro momento que está o documental Orises, 10 anos de Nova Era. Eles tamén promoven as súas propias xornadas, este ano coas 5ª xornadas de música tradicional Nova Era, con actividades pues para todos, con cantos de taberna, con foliada. Aí está, neste caso Daniel García ao fronte, xa sabemos o repertorio que nos van a brindar, sabemos que ademais en agosto estiveron no Festival Intercéntrico do Occidente en Asturias, así que dito todo isto, ouvidos, imos a recrearnos, imos a reverdecer por dentro coa música. Ese aplauso para a banda de gaitas Nova Era de Berín, gracias.
quero marinho.